Entón, as persoas que se chegaron, porque eu prometín que ia explicar quen éramos, non están moi satisfeitas. Pois é moi fácil, somos parciais de escribir a nosa lingua, o provincialismo do norte, seguindo a norma máis habitual na lusofonía, nos países onde se fala portugués, ou polo menos onde se escreve, porque, por exemplo, en Angola casi non se fala portugués, mas escrevese moitísimo. É unha lingua extraordinariamente grafada. E despois está a capital do mundo, que é o Brasil, que é no sitio onde a nosa lingua se espalla ao comprido. Esta idea é obvia para toda a xente que pensa un pouco, que o galego e o portugués a mesma merda é galego e portugués, a mesma merda é galego e portugués, a mesma merda é galego. Todo hai persoas con estudos universitarios que por máis que reparan non o ven. Non o ven, din, non se imita. Incluso un académico da lingua galega é o mellor escritor en portugués na actualidade, despois de Rubén Fonseca, que é o tipo que mellor escreve en portugués na actualidade, con faltas de ortografía, Xosé Luis Méndez Ferrín, un día afirmou tráxicamente nas páxinas do Farol que a fronteira entre polo e frango é unha fronteira que nos separa dunha maneira máis terrible que separou a cidade de Berlín, o famoso muro. Muro do que ele era moi parcial, parecía que era unha corrección sanitaria moi interesante para evitar que os berlineses occidentais se contaminasen do marchón que había no leste. Das discotecas da Stasi, Alexanderplatz, na illa dos museos e todo eso. Pois ele un día dixo, como podemos entendernos se eles ao polo que ven se ve que é polo? Se chaman franco. O franco, por si vos interesa, é unha palabra tamil, que é un pobo que tamén está en desaparición como o noso, e foi introducida no portugués porque era xente que tiña moito mundo no século XVI. Tiña unha guía de viaxes que comenzaba así: das armas e os varóns asinalados que do occidental praia lusitana por mares nunca dantes navegados chegaran máis para alén da Trapobana. Eu aquí parei porque moitas veces aparece Taprobana, Trapovana, Tropovana, eu ata que haxa unha unificación ortográfica non penso continuar decorando os lusíanos. Perdoade pola traducción para o galego que acabo de facer estes 4 primeiros versos da guía turística de Asia. E ali, naquela viaxe, Vasco da Gama e máis un rapaz con estudos que levaba, que era de Camus, pero outro día falamos deso. Luis de Camões pillaron a palabra frango e despois unida a palabra xermánica churrasqueira creou unha parte fundamental non só da cultura portuguesa, sino do shuttle cultural galego-portugués xunto coa toalla. Entón, despois deso, eu fui a Alemanha outro día e había unha profesora que se chamaba Christa Heim, de 65 anos, que afirmaba tamén que medio litro de cervexa equivale a un kilo de pan. A banda sonora. Esa señora, cuidado que hai aquí un tipo moi perigoso. Aquela señora afirmaba que era o galego e o brasileiro parecía o mesmo. O portugués era un tema que non quería tratar porque non había portugueses ali e non tiña por que darlle razón a ninguén. Entón preferiu saltar aí ao lugar interesante que é o Brasil. O noso académico decía que se uns din polo e outros din frango non nos podemos entender. Pero eu sobre iso quero dicir unha cousa, que na pousada había un camioneiro que un día foi repartir fruta á aldea e a señora da casa da aldea díxolle que venderan unha puxa e compraran unha bicicleta para e meteron o que lle sobrara no banco. Iso é importante. Entón aquel hombre porque para él unha puxa era unha gorra, mentre que para nós unha puxa é a filla dunha vaca. E eu non sei se esa fronteira, ese muro de Berlín que pasa aproximadamente por Silleda, é que diferencia os que lle chamamos pucha ás vacas e os que lle chaman pucha tamén levar unha pucha na cabeza. É a primeira vez que oí, teño unha pucha no cuarto, traiba, para que a queres? Para pôr na cabeza, non? Imaginei aquela luguesa de 45 kilos con unha vaca na cabeza e tamén me pareceu que nunca nos poderíamos entender. E pido unha norma que nos
Entón, despois de impugnar esta cousa, digo, por que continuamos fracasando as persoas que propomos un mercado cultural unificado con lusofonía? Si que os académicos galegos digan que non é a mesma lingua, está justificado porque é un emprego que teñen e que o perderían se participasen nunha única academia, non? Ou polo menos non irían todos. Agora que outras persoas que non teñen intereses laborais porque discuten que o galego-portugués é a mesma merda, galego-portugués, a mesma merda, galego e portugués, a mesma merda, galego e portugués, a mesma merda, galego e portugués, a mesma... A mesma que? Cerqueira. Cerqueira de perfumes da Coruña. Era filla de Xacobo Queira, que lle puxo usted a rapaza de perfumería, que na verdade non estivo moi ben. Entón, eu xa me perdín polo medio, amigo da Pucha parecíame moi importante e xa o dixen. Pouco resta para dicir. Vos interromperon, Kiko, só por un bocadito, xa que está armado en dono da língua de Camões, vou lhe dizer, isso não é correto, vou dizer em português, já que está aqui a dizer uma que domina a língua, vou lhe dizer em português, soneto do verdadeiro. Aí vai. Erros meus, má fortuna, amor ardente, em minha perdição se conjuraram, os erros e a fortuna sobejaram, que para mim bastava amor somente. Tudo passei, mas tenho tão presente a grandes dores das dores que ficaram. Erros meus, ok, outra vez, erros meus, má fortuna, amor ardente. Erros meus, má fortuna, amor ardente, em minha perdição se conjuraram, os erros e a fortuna sobejaram, que para mim bastava amor somente. Tudo passei, mas tenho tão presente a grande dor das coisas que ficaram, que as magoadas irás me ensinaram a nunca mais, a nunca ser contente. Errei todo o discurso de meus anos, de causa que a fortuna castigasse as minhas mal fundadas esperanças de amor. Não vi, senão breves enganos. Oh, quem tanto pudesse que fartasse esse meu duro gênio de vinganças. Oh, quem tanto pudesse que fartasse este meu duro gênio de vinganças. Despois eu continuo explicando. Digo, a equipa de futebol na que xogou Pauleta, o grande avanzado açoriano, lector dos Lusíadas, que yo lín eu nunha entrevista, xogou no Deportivo da Coruña, que é unha equipa da Galiza. Despois tamén referíame a un que xogou no Celta, que non me lembro.